86 establecementos participarán este ano na 13ª edición do Outono Gastronómico en Turismo Rural. Deles, 22 son da provincia de Pontevedra. Esta actividade, impulsada pola Xunta de Galicia, desenvolverase do 13 de setembro ao 15 de decembro. Ao longo destes 3 meses, os negocios participantes ofrecerán diversos menús elaborados con produtos galegos de temporada. Os prezos destes paquetes gastronómicos van dende os 30 ata os 300 euros. Un modelo que aposta fundamentalmente pola calidade e que se fundamenta nunha serie de pilares como é a desestacionalización, é dicir, desenvolver produtos turísticos fora da estación estival, pola descentralización, achegando a actividade turística cos seus efectos a nivel económico e promocionais polo conxunto do territorio de Galicia, das 4 provincias galegas, dos máis de 300 concellos, e, por outra parte, baseándose nos recursos endóxenos, neste caso a paisaxe e a gastronomía. Como novidade deste ano, a Xunta de Galicia creou o Outono Plus, unha iniciativa coa que se pretende agasallar a todos os participantes con actividades complementarias. Casas, os aloxamentos de turismo rural aportan unha serie de experiencias e de actividades complementarias o que é o recurso gastronómico, actividades deportivas, de ocio, de balneario, de surf, de senderismo, de rutas a cabado, etc., para que fagan que esta experiencia, ademais de disfrutar da paisaxe, ademais de disfrutar da gastronomía, teña pois un plus, daí o Outono Plus, para que as persoas que vayan a usar este recurso pois teñan unhas actividades complementarias. O conselleiro de Turismo quiso destacar esta mañá os datos rexistrados ata esta edición. En total, dende que se empezara este outono gastronómico, preto de 65.000 persoas decidiron achegarse a algún dos establecementos adheridos, conseguindo xerar un volume de facturación de 4 millóns de euros, o que demostra o éxito desta iniciativa tanto para o público como para os locais participantes.